Hoxe, na Corte do Director, damoslle un uso narrativo ao sombreiro soviético e comezamos co repaso da filmografía do axente 007 de James Bond con Sean Connery. James Bond ve a luz no ano 1953 a través da novela Casino Royale. Esta novela é levada pola CBS á televisión no 1954 e non é hasta o 1962 cando podemos ver como se enfrenta o Dr. No. Este filme foi o primeiro filme con Sean Connery e comezou unha larga lista de adaptacións con diferentes actores. O filme de James Bond contra o Dr. No comeza cuns sicarios cegos que están para asasinar a un diplomático inglés e a súa secretaria porque teñen uns arquivos sobre o Dr. No e a súa illa e o seu plan malévolo. Este filme ten os elementos básicos da saga, o sea, un doutor maligno con un plan maligno para dominar o mundo, James Bond que se vai a enfrentar del e, neste caso, o sea, a primeira adaptación non ten gadgets, non ten grandes cousas para enfrentarse aos malos, sí que o malo ten un dragón, que dicen que é un dragón, pero é un tanque que bota lume. Aínda non temos a Q como gran personaxe que prepara os gadgets, pero sai un maestro armero que lle fai cambiar a súa vereta por unha Walter PPK, dicindo que se encasqueta menos. Non sei se isto é verdad e se tivera un militar de confianza ao que preguntarlle, pois chamaría por teléfono. Ten unha das escenas clásicas da historia do cine, concretamente da historia do cine de James Bond, que é a chica Bond, Ursula Andress, salindo do mar con un traxe de baño, un bikini branco, mentres porta unha pistola posta no seu lateral e move a súa cabeza e melena. Hai algo que se repite continuamente nas películas de James Bond e o podemos ver nesta por primeira vez e é que James Bond chega a un sitio para investigar, baixase no aeroporto, sube a un coche e ten un conflito con alguén, ben sexa noutro coche ou ben sexa nese coche. Neste caso, un tipo que intenta matalo, pero cando loita contra James Bond toma unha pastilla de cianuro e se suicida. Intentan matalo mentres dorme cunha tarántula, algo que tamén se repetirá nalgunhas outras películas de James Bond, que o pobre non pode dormir tranquilo. E o filme remata con Bond encamándose coa rapaza Bond, cousa que pasa, diría eu, no 100% das películas, polo menos da liña clásica. O filme foi tan exitoso que no 1963 volvíamos a ter outra película que é Dende Rusia con Amor. Neste caso, unha espía rusa é convencida por alguén que se pasou a Spectra, esa organización secreta, pensando que traballa para o seu país, de coller unha máquina decodificadora, subirse nun tren e dirixirse hacia onde vai a James Bond para que James Bond intente ligar con el e matalo. Sí, esta é a liña argumental. A escena inicial é un campo de adestramento para matar a James Bond, onde vemos que un asesino entrenado mata a James Bond, pero lle quita unha careta e resulta non ser James Bond, sino un tipo que se facía pasar por el para entrenar o asesino. O opening desta película son espaldas de mulleres e letras, aínda lles queda moito por mellorar en diseño. Bond preséntasenos inicialmente nun lago intentando ligar e facer as súas con unha rapaza cando recibe unha chamada e esta dícelle: «Bond, la última vez que recibiste unha llamada acabaste en Jamaica» e fai unha alusión á película anterior. Ten unha escena de buscar micros e cámaras no hotel cando chega, algo que se convertirá nun clásico do cine de espías. Desta película hai algo moi gracioso que é a CIA chamanlle el CIA. Non sei se foi pola doblaxe ou porque cambiou de xénero durante a Guerra Fría. Nesta película xa aparece Q e dalle a cousa máis útil que lle vin dar, que é un maletín que incluye unha especie de coitelo escondido para apuñalar, cartos escondidos para pagar en caso de necesidade, un rifle escondido, uns polvos de talco que son como gas mostaza e unha quinta cousa que é que se non sabes abrir o maletín che estoupa na cara. O mellor obxecto que lle deu Q na historia dos obxectos. En Estambul hai unha escena con gitanos. Resulta que os gitanos traballan para o MI6
E Bond pasa por aí, entón ve unha especie de cousa folclórica que lle preparan, ve como dúas mulleres se pelean como gatas, si, no momento dado fan así, entre elas dúas polo amor dun home, e despois chegan os malos a andar a tiros nos gitanos como se fosen un grupo de ultradereita. Si, esa escena existe e vos la recomendo. O resto do filme é un viaxe en tren e película de espías estándar. Tampouco vos perdedes nada. Agatha Christie con espías. James Bond volveu outra vez en 1964, outra vez Sean Connery, neste caso contra Goldfinger. Outro dos malos clásicos representativos do que é ser o malo de James Bond. A escena inicial é James Bond facendo submarinismo con unha garza na cabeza para disimular entrando nun silo de terroristas traficantes de opio de izquierdas que queren facer a revolución, poñendo explosivos, salindo do silo, quitando o traxe de submarinismo con o seu traxe de festa seco por debaixo e esperando a que estoupe. Ven outra xente e dicelle, mira, James Bond, é mellor que polo hotel non volvas que te teñen fichado. Pero tipo, como ten que chiscar e como é James Bond, volve e hostiase con outro. Sí, eso pasa. O malo é un dos malos máis icónicos que logo foi parodiado en El Miembro de Oro. É un gordecho pelirrojo que viste de dourado e está nun complexo vacacional ao principio facendo que un tipo perda cartos xogando as cartas, pero chega James Bond, liga coa rubia que lle está dicindo que cartas ten o tipo que está perdendo e el empeza a perder. E esa é a forma na que se conoce co malo. Unha forma de empezar, Así que Goldfinger enfádase e manda ao seu sicario, tamén moi icónico, que é un señor chino baixiño que ten un gorro que te decapita. E ese señor chino baixiño dalle un golpe na espalda a James Bond, deixo atontao e colle a moza, pinta de ouro inteira e esa moza morre, segundo a autopsia que lle fan por asfixia cutánea, e xerando un dos grandes lendas urbanas do cine, e é que houve unha actriz anterior que, cando a pintaron, morreu deso. Si, esa lenda urbana anda por aí. Vemos, por primeira vez, un coche modificado, desos que trae ametralladoras, bota pinchos, fume, e lle salen uns pinchos das rodas como se fora unha carreira de cuadrigas. Pois aquí é a primeira vez que sale. Xogan ao golf entre Goldfinger e James Bond, un enganándose ao outro, facendo diferentes tipos de trampas, pero gana James Bond, sí. Explicaríavolo, pero non teño nin puta idea de golf. Hai unha escena con Moneypenny onde lle dice Moneypenny, que sabes del oro? E lle di el único oro que me interesa es el que se pone en el dedo, James. Sí, esa conversación teñena. Sí, e é desta película a escena hiperparodiada de captúrano, átanon a mesa e collen un rayo que vai ir despaciño, despaciño, despaciño para matalo. Sí, sale desta película. ¡Que no escape! ¡Debe morir! E hai algo que non entendo, porque Goldfinger nun primeiro momento colle os seus inversores e explícalles o seu plan malévolo de soltar un gas en Fort Knox, onde está todo o ouro, e marchar co ouro e quedarse co ouro e ser o único que ten ouro. Pero resulta que un non está a favor dese plan, deixalle marchar, entón colle o seu coche, mete nunha destas cousas de desguace que te apretan e morres, e aos outros dícelles que vai executar o plan, pero gasificos con ese gas pasa do que está dicindo e o seu plan era outro, que é coller ese gas, soltalo para montar unha arma nuclear e que todo o ouro estadounidense se volva nuclear e non poda ser usado, entón el será o único con ouro en todo Estados Unidos. Algo así, non me quedou moi claro. Suxíroche que non te preocupes por iso e que penses en divertirte. Eu mesmo vos digo a todos. No 1965 temos Operación Trueno, onde se retoman as liñas argumentais en torno a Spectra. A escena inicial é a dun enterro dun coronel que finxe a súa propia morte para meterse en Spectra, pero disfrázase da súa viúva para escapar e chega James Bond e mato. Sí, esa é a liña argumental do inicio da película. Escapa cunha moza nunha mochila propulsora baixo a frase de todo hombre bien vestido debe tener uno. Sí, esa é a intro. Así temos máis información sobre Spectra,
unha organización tan maligna como asamblearia, porque quedan todos xuntos en círculo para falar do que están a facer, de onde están a sacar os cartos. E o número 1, ao que aínda non se lle ve a cara, dalle un botón para matar a un por desfalco, porque se estaba quedando con cartos de Spectra, e iso non se fai. Hostia, son máis comunistas que os propios comunistas. Sae número 2 coa cara con un parche, como en Austin Powers, e número 1 con un gato, como en Austin Powers. Número 2 chamase Emilio. Sí, pareceme demasiado gracioso como para non contárvolo. Nesta película, Bond vai a un casino e xoga as cartas contra o número 2 e dille algo así como me ha parecido ver un espectro detrás suya, como xogando as identidades e tal. Hai unha piscina con tiburóns, si esta película ten todos os tópicos, onde tiran ás persoas das que se queren desfacer. Nesta película, Spectra ten un plan e é que fixo un cambiazo dun coronel da ONU cambiándolle a cara por cirurxía plástica e este vai a roubar unhas armas nucleares para chantaxear as nacións que existen nese momento e claro, James Bond ten que intervir e acabar con este problema. Ese plan para salvar o mundo chámase Operación Trueno. Esta película ten como algo sorprendente que é a chica Bond a que se carga a número 2. Si, non é James Bond dun tiro, senón a muller coprotagonista é a que consigue a súa vinganza. Se durante a túa época de videoclub dudache entre coller unha película de espías e unha película de ninjas, que sepades que no 1967 tuvemos Solo se vive dos veces, unha película na que James Bond se adrestra como ninja en Xapón. Número 1 facía dobres de si mesmo mediante cirurxía plástica para que Bond pensara que xa o matara e logo volver a aparecer, etc. etc. Eso explica cantas veces aparece o número 1 e como podemos estirar a trama deste personaxe. Resulta que James Bond finxe a súa propia morte por algún motivo. Tiran o cadáver ao mar e un submarino recollo e resulta que está vivo e lle din algo así como «¿Cómo se encuentra, señor Bond?» e el di «Bueno, desde que estoy muerto mucho mejor» ou algo así. Tampouco sirve de nada isto de finxir a súa propia morte porque a película continúa e non ten ningún tipo de sentido argumental. O tema desta película é que un obxecto non identificado no espacio está a roubar transbordadores tanto soviéticos como ingleses ou americanos e non saben que pasa e ten aspecto, bueno, como diría eu? Parece un xigantesco... Pito, Bota unha ollada por estribor. arredemo, parece un enorme... Nabo, Onde? non é un nabo de comer, parece que son uns... Collóns! Hai un obxeto voador non identificado que ten un mango longo e suave e tamén con dúas pelotas. Esta película desenvólvese sobre todo en Xapón, co cal vamos a ter un montón de tópicos asiáticos como son peleas de sumos, as paredes son de papel, entón as luitas de James Bond vai rompendo paredes, teñen unha escena de lavado tradicional xaponés de personas con mulleres limpando a James Bond e logo tendo que escoller unha que lle dé un masaje. Si, eso pasa. Hai unha escena super graciosa na que cando o contacto está a punto de contarlle que está pasando exactamente, morre apuñalado polas costas porque as paredes son de papel. Intentan matalo outra vez mentres durme usando veleno como os ninjas, con un cordón que cae do teito mentres vai caendo veleno, pero equivócanse, cae na boca da moza coa que está dormindo. Sí, isto pasa. E diste, por que non lle pega un tiro? Por que non o apuñala? Por que non lle corta o pescozo? Vale, xa parezco o fillo do doutor maligno. Nesta película chisca e di lo que tengo que hacer por Inglaterra. Para min esta é a película máis divertida sen Connery e ten os gaches máis graciosos de toda a lista de gaches graciosos. Hai unha xaponesa que leva un teléfono dentro dun bolso, pero claro, como son películas dos anos 70, saca do bolso o telefonillo mítico de teléfonos antigos. Tamén temos un helicóptero montable a cachos que trae Q, o que lle chama Pequena Nelly. Tamén temos James Bond pons un traxe de ventosas, como nos Simpson, para infiltrarse. Temos de todo. A base dos malos está nun volcán e todos os malos levan uniformes de colores e, claro, isto diredes,
Vino en Austin Powers, pois sí, víchelo en Austin Powers. Resulta que ten un encaramento co malo que é número 1, ao que se lle ve a cara por primeira vez, e todo isto acaba con ninjas entrando na base e reventando todo. E a película termina como a anterior, con Bond chiscando nunha balsa. No 1971 tuvemos Diamantes para a Eternidade, unha trama en torno ao tráfico de diamantes para subvencionar outro plan maligno de doutores malignos. A escena inicial é Bond buscando ao doutor maligno, ao número 1, ou como lle queiramos chamar, e vai personaxe tras personaxe interrogando de onde pode estar, chegando a unha muller que está na praia e a que parece que vai ligar, pero non, colle o suxeitador, súbello non sei de que maneira e empeza a estrangulala e a preguntarlle onde está o malo. Sí, esa escena é así. Nesta película destaca un momento no que James Bond simula mirar a hora para darlle un puñetazo a un personaxe sin que sepa que lle vai a dar un puñetazo, porque me fixo moita gracia, a verdad. Hai outra escena que me parece super épica na que o collen e o meten nun ataúd e despois levan a un crematorio para que arda e logo resolven a escena parando o crematorio, algo que me pareceu mal, porque eu esperaba unha resolución que pasara por facer algo curioso e non esperar a que o sacaran de aí. Sí, esta peli para min é a peor de Sean Connery e notase que estaba cansado de facer o mesmo personaxe. Un dos gaches que leva é unha trampa de ratos no bolsillo para cando lle metan as maus nos bolsillos a ver que leva. Sí, que estaba cansado de facer ese personaxe hasta que o sustitúen, porque o sustituíron e nun momento dado houve un problema cos dereitos de autor de James Bond. Hai unha peli fora de canon protagonizada anos despois por Sean Connery que é un remake de Operación Trueno e estamos a falar de Nunca digas endexamais, porque sei que lle dixo a súa muller Sean Connery, non vou volver a facer de James Bond, e a muller que era un pouco máis lista dixolle nunca digas nunca jamás, e bueno, eso é o único Bond de Nunca digas endexamais, a historia da muller que lle avisa. Narraríabola, pero aquí xa vos falei da Operación Trueno e é a línea argumental igual, solo que anos despois e cando xa está cascao. Entre Solo se vive dos veces e Diamantes para a Eternidade houbo unha película protagonizada por outro James Bond que solo fixo esa película e é George Lazenby, ou como se pronuncie. Para min, unha peli moi disfrutable, pero que como non lle gustou a xente que non fora Sean Connery e houve outras historias polo medio que non me parei a investigar, pois quedouse en unha única película. Neste filme, Bond intervén antes de que unha muller se suicide tirándose por un barranco que resulta ser a herdeira dun mafioso que se leva mal con Spectra, entón planean axudarse mutuamente e programan que se ten que casar coa filla herdeira dese mafioso. Sí, esa é unha liña argumental desta película. Durante o filme líase con outra rapaza que non é coa que casa, pero bueno, James Bond é parte do seu traballo. Neste filme faise como se non se coñecera Bond cos malos e o obxectivo de número 1 é crear un virus e repartilo cunhas mulleres ás que lles lavou a mente ou algo así. E claro, James Bond está polo medio para acabar con eso. A min gustame especialmente porque pretendían que houvese unha mellora ou unha creación de personaxe máis alá das historias soltas. E logo que esta línea argumental de mátanlle a muller da que está namorada é a que toman na triloxía de Daniel Craig, pero dándolle unha maior trascendencia e un maior bagaxe durante todas as películas. Nesta historia parece que mata ao malo malísimo aforcando, pero cando parece que vai a ser feliz, despois de casar coa súa muller, aparece o malo con un collarín e acompañada de número 5 e matan a muller a tiros e el queda traumado, aparece un policía e dícelle que ela só está descansando e que teñen todo o tempo do mundo. Sí, ese é o final. E explica que James Bond este traumado e non teña relacións duradeiras. Ou eso creo que é o que pretendían dicirnos e dicir, bueno, este home ten o seu corazonciño, por eso sempre a vedes cunha muller diferente, porque non dá superado que lle mataran a muller e como é unha espía vanlle matar a todas as mulleres coas que case, entón non vai a casar e sempre vai a estar coa misión por diante. Ou algo así. E ata aquí Sean Connery. Intentarei
intentarei facer toda a saga, pero son moitas películas. O esquema narrativo é sempre o mesmo e cansa bastante. Así que, se se queda en Paco repasou todas as películas de Sean Connery, xa é bastante. Dadelle un like se chegastes hasta aquí, suscribidevos, compartide e se queredes facer unha maratón de James Bond, tede moita paciencia.